Saúdos, familias. O día menos pensado, algún dos vosos peludos se vai facer unha pupa. Cales son as 4 cousas fundamentales que temos que saber acerca das feridas para tomar decisións correctas cando se fagan unha feridiña? Se para vos os animaliños que tedes en casa son parte da vosa familia, esta é a vosa canle en YouTube, Veterinario de Familia. Vida a pasar un ratiño en familia con Guillermo Campos. Pois mirade, cando hai unha ferida, pois, temos unha zona do corpo que se queda exposta a que lle entre suciedade, a infectarse e que se pode deshidratar e perder sustancias. Entón, cando o corpo repara unha ferida, o primeiro que fai é, un coágulo, contraer os vasos sanguíneos e que as células da sangre fagan unha carepa que faga un tapón. Pero a partir de aí empeza unha fase de destrucción, que se chama así, que se trata de que aparecen aí uns glóbulos blancos. Los centinelas del cuerpo, los linfocitos B, los linfocitos T, los polinucleares, los macrófagos, aunque también los conocen sencillamente como los glóbulos blancos. Que eliminan as bacterias, as células mortas e as sustancias extrañas e xa liberan sustancias que propician a reconstrucción, propician que volvan aí pois células que producen fibra, que manteñen as zonas do corpo unidas, células da piel, vasos sanguíneos e créase un tecido inmaduro que se chama tecido de granulación que co tempo se volve a convertir no tecido normal e nos deixa, ben unha cicatriz ou ben o tecido perfecto tal como era antes. Perfecto. Entón, cando cuidemos unha ferida, temos que propiciar que todo isto funcione. O primeiro, lavar, se temos oro salino, pois oro salino, e se non, con agua potable. Imos eliminar bacterias, imos eliminar suciedade, imos intentar conseguir que o número maior posible de células pois sexa viable. E segundo, cuidar a ferida de maneira que se manteña coa temperatura adecuada, que non lle entre suciedade nin contaminación bacteriana e que teña boa oxigenación. Quero dicir que temos que ter a zona protexida. Os antisépticos, o betadine, a clorexidina ou a auga oxigenada é ideal para as feridas máis sucias e para as demais a clorexidina sempre que non teña demasiada concentración. Só se usan o primeiro día. A partir de que temos a ferida en fase de reparación, fanlle daño a granulación, a ese tecido de reparación. Entón, eso temos que cuidar de outra maneira. Convén telo tapado, telo vendado incluso, pero o que temos que facer é utilizar protección, gasas, por exemplo, que lle podemos poñer mel ou cremas cicatrizantes para manter a humedade e un ambiente adecuado para que a reparación funcione. Que a ferida é complicada, que non sabemos se vai ben, pois ao veterinario. Outra cousa importante é que non nos centremos na ferida e nos esquezamos do daño que poida ter feito o evento que causou a ferida. Quero dicir que non podemos poñernos a cuidar unha ferida e deixar o que sei un daño interno sin controlar. Se temos unha ferida que ten que ir ao veterinario, pois primeiro protexela. Quero dicir que podemos poñer un paño húmedo, unhas gasas húmedas, un vendaxe sinxelo por encima para chegar ao veterinario que a ferida non se deshidrate. Hai un montón de cosas que podemos facer, que vos podemos axudar na clínica, pero tamén é certo que as cousas máis sencillas as podedes solucionar en casa. Con estas manitas que me dio Dios. Se vos gustou o tema, recordar darlle un like. Se vos gustan estes temas, suscribirvos. Xa sabedes que esta é a vosa familia en YouTube, a de Veterinario de Familia, que queremos que sexa unha familia cada vez máis grande. Así que, ata o próximo vídeo, e biquiños moi grandes a todos.